Proxecto Brazolinda, creadores de xogos de mesa en galego. Neste xogo estamos todos no mesmo equipo e o obxectivo é conseguir que estas crías destes animais que están por aquí xogando regresen aos seus hábitats. Na montaxe inicial ponse o barco en calquera cela destas, o barco vai mover sempre nesta dirección, os animais adultos no seu hábitat, que moverán en dirección contraria, e as crías, de maneira aleatoria, sin ordenar, ali onde está este puntiño negro. E, ademais, colócanse as 4 árbores na raya verde. Cando os animais se moven, se caen xusto na súa cría, 1, 2, 3, a cría sae do escondite. Se agora o caracol saca un número máis alto e para máis lonxe, esta cría non sae do escondite. E segue dando voltas, esta, por exemplo, si que a atopou, ata que chega ao seu hábitat. Non hai que caer xusto, xa sacase un 6, 1, 2, 3 e entra. E ao entrar o adulto, entran tamén as crías que estaban xa nestas illas. E agora o caracol sae outra vez para atopar a cría que lle falta. Xa non ten que caer xusto. Se pasa pertiño dela, xa ela sae do seu escondite. Cando unha cría está nesta illa, nunha illa destas calquera, e chega ao barco, leva consigo. Isto é o que temos que evitar. Entón, se hai un animal calquera, de calquera especie, onde está esta cría e chega ao barco, o animal escóndese e a cría escóndese e non pasou nada. Escóndese retrocedendo, é dicir, que se houbese crías que podría ter salvado, de momento quedan aí, porque non deu a volta enteira, retrocedeu. Se está o animal adulto, escóndese tamén. O único problema é cando está a cría. E se o animal está detrás da árbore, é como se non estivese. Polo tanto, a cría tamén vai para aí. Tamén temos estas celas. Os animais tamén poden ir por aquí. Isto atalla moito o camiño, pero tamén é perigoso. Por exemplo, a lebre pode facer isto. 1, 2, 3, 4 e 5 e chegar onde a súa cría. Pode ir por aí por o medio. Sempre se entra e se sae onde está a cela central dun hábitat. O problema é que se o animal está nunha desas illas e chega ao barco, tamén secuestra o animal adulto. Neste caso, como xa non pode salvar as súas crías, os outros animais vanse encargar de facelo. Se o caracol saca un 4, ponse aquí, e cando chegue alguén a algún hábitat calquera, estas tamén se van salvar. Ímolo ver agora cun exemplo. Ao tirar os dados temos que escoller que dado vai para o barco e que dado vai para os animais. Entón, tiramos os dados. Neste momento, como non hai ningunha cría por aquí, non hai ningún perigo. Entón, temos que ver máis ben se hai algún número destes que lle interese a algún animal, que movéndose estas cantidades de casillas pode chegar a unha cría. Por exemplo, eu teño aquí a lebre que está 1, 2, 3, 4, 5, 6 e achegaríase moito a súa cría. Primeiro movemos o barco para asegurarnos de que non hai perigo. Se eu vou mover 6 coa lebre, movo 4 co barco. E a lebre vai para aquí 1, 2, 3, 4, 5, 6 e queda aí preparadiña. Logo, tira a seguinte persoa. Ten un 1 e ten un 3. Ben, como a mí me interesa moito este 1 para a lebre, vai mover 3 o barco. Sempre move de primeiro o barco, 1, 2, 3, para saber que aí non hai problema. Eu movo 1. Esta cría sai do seu escondite. E vaise tirando así todo o tempo. Agora temos un 1 e un 6. Sempre hai que mirar onde quedaría o barco. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Non hai problema. E se cae aquí, tampouco hai problema. Entón, imos ver cal nos interesa a nós. Eu podo mover, por exemplo, a pita de monte. Primeiro movemos o barco. Vou non mover lonxe, polo tanto, fago 1 e aquí 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E así seguimos xogando. Pouquinho a pouco, vanse movendo. Cando pasa isto, cando sai o mesmo número nos dous dados, só se move o barco. Caia onde caia, non temos opción a mover os animais. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neste momento non pasou nada. E así continuaría o xogo ata conseguir rescatar todas as crías. Dependendo do número de crías que acaben aquí no centro, a partida rematará dunha maneira ou doutra. Podedes consultar nas instruccións cales son os diferentes finais que ten o xogo.
Finalmente, cada animal vai ter un movemento especial, ademais dos que xa se explicaron por aquí. Por exemplo, non pode haber dous animais nunha mesma cela, por tanto a pita de monte non podería mover un e poñerse aquí. Pero a lebre sí que pode facelo, pode saltar os animais, pode facer así, 1, 2, 3, 4, e como se está ocupado vai á seguinte cela que estea libre. Só pode facer iso unha vez por quenda. O esquío tamén pode saltar, pero de árbore en árbore. Pode facer así, 1, 2, 3, 4, e chegar aquí onde a súa cría. Só un salto por quenda. A pita de monte, como é un animal que normalmente voa moi mal, pode ir para diante e para atrás, é dicir, podería moverse como o resto nesta dirección, pero se saca un 2, pode ir para atrás e topar esta cría. E finalmente o caracol. O caracol non ten un movemento especial, pero leva a casa ao lombo. Iso significa que se o barco chega onde está o caracol, no canto de ter que retroceder para o seu hábitat, queda aí, non pasa nada, escóndese na súa casiña e cando marcha o barco, continúa.